proporciona unha base teórica e metodolóxica para o proxecto con bibliografía recente na que se analiza a forma de crear e adaptar os espazos de aprendizaxe para posibilitar metodoloxías innovadoras reforzadas pola tecnoloxía. O capítulo 1 trata das posibilidades dos espazos e as oportunidades de aprendizaxe que ofrece o seu deseño, facendo fincapé tanto nos elementos arquitectónicos e tecnolóxicos do deseño de espazos como nos aspectos pedagóxicos do mesmo. O capítulo 2 ten como obxectivo aclarar o concepto de metodoloxía innovadora e examinar prácticas de ensino e aprendizaxe de vanguarda que deberían axudar a desenvolver no alumnado as denominadas competencias de aprendizaxe do século XXI. No capítulo 3, considérase o papel da tecnoloxía na educación e os principios clave para lograr integrala no ensino e a aprendizaxe. O capítulo 4 conclúe con estrategias e recomendacións para implementar metodoloxías innovadoras nos centros educativos e integrar os espazos reforzados pola tecnoloxía no proceso de ensino-aprendizaxe.